O secretario xeral para o deporte, Xosé Ramón Lete, foi o encargado de clausurar, xunto co alcalde Santiago Freire, a primeira das xornadas incluídas no Campus do Emprendemento e do Saber, organizado pola Fundación para o Desenvolvemento Humano e Social de Galicia, en colaboración co Concello de Noia e as 3 universidades galegas. O primeiro dos temas a tratar versou sobre o deporte e saúde mental, baixo a dirección de Joaquín Dosil, profesor da Universidade de Vigo e especialista en psicoloxía do deporte. Nas xornadas que viñeron desenvolvéndose na localidade dende o pasado mércores, cunha alta participación de máis de 20 asistentes, abordáronse diversos aspectos, como a importancia de crear hábitos de saúde mental a través do deporte, ou a importancia desta no trato que o adestrador debe ter cos seus deportistas. As xornadas terán continuidade nos vindeiros meses, ata setembro, con diferentes temáticas que van dende a neurociencia á ciberseguridade, tocando tamén a importancia do marisqueo na vila ou o legado xacobeo a través da ruta Portus Apóstoli.